Quedas ti? Sí, E imos prepararnos para empezar a hora en punto coa primeira das comunicacións do día de hoxe. Moitas gracias. Se va a sentar aquí, pero primero lo voy a presentar. Déjame, ya lo cambio yo. Gracias. Pero voy a presentar. Bueno, vale, sí, claro. Disculpe. No, está bien. Ben, bos días de novo. Vamos a iniciar a primeira sesión ca intervención do doutor Domingo González Lopo, como xa sinalei, é profesor de Historia Moderna na Universidade de Santiago de Compostela. Ten participado en varios proxectos de investigación nacionais e internacionais, e feito varias estadías de investigación en centros portugueses, como o CEMERLIC de Lisboa. Desde 1999 ocupa o cargo de subdirector da Cátedra da UNESCO, número 226 de Migracións da Universidade de Santiago. Tamén foi director da Cátedra Institucional do Camiño de Santiago e das Peregrinacións da USC entre o 2017 e 2019 e é académico de número da Academia Ouriense Mindoniense de San Rosendo e director da revista Rudesindus. Entre as súas principais liñas de investigación destacan os estudos sobre a historia da Igrexa, da religión, das aptitudes e dos comportamentos religiosos na Idade Moderna, investigación sobre as migracións, tanto intraeuropeas como ultramarinas, e nos últimos tempos, especialmente, da emigración de galegos a Portugal, fundamentalmente a cidade de Lisboa. Ten publicado varios libros, entre eles Los comportamientos religiosos de la Galicia del Barroco, Froilán de Lugo, Bibliografía e culto de un hombre santo, O culto eucarístico en Lugo, As donacións reais. É coeditor de varias obras colectivas, varias delas cos directores da cátedra, o profesor Antonio Vila Roel, como Mobilidade e migracións internas en Europa Latina, la inmigración en España, en cooperación tamén co outro director, con Julio Hernández Borge, pasado e presente del fenómeno migratorio, Mujer e inmigración, Movilidad de la población e migraciones en áreas urbanas, Exilios en la Europa mediterránea, La emigración en el cine, Migraciones e interculturalidad, Gallegos en la diáspora, Éxodos y retornos, Emigración y literatura, Migraciones y sanidad, Amarras de tinta, Emigración transoceánica e escrita popular na Península Ibérica, Gañar a vida cruzando a raya, Emigración gallega a Portugal, siglos XVI al XIX, o La movilidad estudiantil en Europa y en América, entre outros. Ten publicado tamén numerosos artigos en revistas científicas, en capítulos de libros sobre a temática da emigración a Galicia, entre outros. Se se mandasen embora non habería quen servise os galegos en Portugal, un exemplo típico da mobilidade na época preindustrial. A presenza dos galegos en Lisboa antes do terremoto. Gallegos en Portugal, unha emigración casi olvidada, 1700-1950. La movilidad de la población portuguesa en el siglo XVIII, la emigración en Lisboa. Beiroes na Lisboa de don João V, contribución al estudio de la movilidad interior en la población de Aveira durante la primera mitad del siglo XVIII. Los lisboanos gallegos y la Primera República Portuguesa, evolución económica, social e ideológica de un colectivo inmigrante en Portugal. Al amparo de la caridad del rey, los gallegos en el Hospital Real de Lisboa en el siglo XVII. Gañar a vida coa presenza do ceo, inmigración gallega en Lisboa, devociones e identidade, etcétera, etcétera. Hoxe falarnos sobre a pegada cultural dos lisboanos en Galicia. Cedo xa sin máis dilación a palabra. Abrimos mesmo, desculpa.
Muchísimas gracias. Perfecto. En primeiro lugar, quero agradecer sinceramente o convite que me ten sido feito para participar nestas xornadas agradecer tamén sinceramente a presentación do meu colega e querido amigo o profesor Sobrado Correa, unhas presentacións que sempre enchen a un de unha sensación de optimismo polo que un leva feito. Realmente son presentacións inesquecibles. Ben, hoxe veño aquí a falar da pegada cultural dos lisboanos en Galicia. Realmente, decíase aquí na presentación pola directora do Consello da Cultura que estamos diante dunha emigración que ten pasado casi desapercibida, e é verdade. Ten pasado tan desapercibida que, mentras sabemos moito sobre a migración a América e outro tipo de migracións, todo o mundo ten oído falar dos brasileiros, ou ten oído falar dos habaneros, ou ten oído falar incluso dos cadistas, aqueles migrantes que foron a Cádiz, a Andalucía, dos sevillanos, prácticamente ninguén ten oído falar dos lisboanos. Tanto é así que, cando mandei a miña proposta de comunicación, houve unha hipercorrección e puxeron lisboetas, onde debería figurar lisboanos, porque realmente é unha... A pesares de que Fernando namora que realmente lisboa non a lisboa, senón provincianos emigrados, o cal tamén é realmente certo. Todo o mundo ten oído falar das casas dos brasileiros, das casas dos indianos, pero hai tamén casas de lisboanos que moitas veces pasan desapercibidas, ben porque se confunden con casas de labregos abastados, ou ben porque se confunden como casas de lisboanos, de brasileiros ou de indianos. Entón, de alguna maneira, o que pretendo facer aquí é prácticamente un catálogo de realidades diversas, do que significa a presencia cultural, en cultura material e inmaterial, desa emigración que se desenvolveu durante longos siglos. Vou comenzar facendo unha pequena referencia ao que é esa evolución da emigración galega, moi sinxela, un pouco como pano de fondo, para comprender un pouco, bueno, que como evoluciona ao longo do tempo. Estudiar a emigración galega como digo, un proceso que está en proceso de desenvolvemento. Hai moito que estudar todavía e hai moita documentación que manexar. Nestes primeiros anos de estudo, tense sacado partidos fundamentalmente para tratar de dibuixar o que é a cartografía da emigración, porque obviamente a Portugal non emigran todos os galegos, nin de todas as provincias de Galicia, nin de todas as terras galegas, a cartografía da emigración e, en segundo lugar, tamén ver un pouco esa inserción laboral dos galegos no ámbito lisboeta. Ten sido utilidade no principio as chamadas honras de ausentes, é dicir, aqueles funerais que se celebraban nas parroquias de orixen polos que falecían fora. E, evidentemente, estas honras de ausentes proporcionanos unha información nunca poderá ser cuantificada, é dicir, nunca poderemos falar de números de migración, pero sí poderemos falar da presencia de evolución e, sobre todo, en ocasións de destinos. Esas son partidas de defunción. A parroquia de Arcos é unha parroquia do Concello de Pontareas na que fai referencia a falecidos en el Hospital Real de Lisboa e as exequias correspondentes que lle organizou o encargo da familia. Tamén ten sido moi útiles os rexistros de doentes, os rexistros de enfermos nos hospitais de Lisboa e, en concreto, o Hospital de Todos os Santos, que vai quedar destrozado polo terremoto, e o Hospital de San Xosé, ese hospital que se construí despois do terremoto, aproveitando o edificio dos xesuítas, que resistira bastante ben o abanar da terra do terremoto, e nestas salas hospitalarias os galegos foron atendidos con frecuencia, non tanto por enfermedades. A verdade é que o hospital convertiuse nun elemento, nunha estrategia de descanso e de recuperación de forzas, por iso as entradas son continuas, estancias moi pequenas, descansar, comer quente un par de días e volver outra vez á labuta diaria. Aquí están estes rexistros de entrada de enfermos. Nesta folla da dereita hai 3 galegos que entran consecutivamente. O primeiro, non me alcanza a vista, perdón, o primeiro que é natural de Taborda, bueno, de Tagorda, xurisdicción de Pexegueiro, o segundo que é de San Pedro de Crecente, o terceiro que é de Santiago de Pontellas.
Tamén os rexistros parroquiais, onde están registradas os matrimonios de galegos con portuguesas, ou tamén os bautismos dos fillos destes matrimonios e tamén as partidas de defunción. E, por suposto, os pasaportes internos que ten estudado o meu colega, o profesor Fernández Cortizo, ou algunha das colegas da Universidade do Miño. En virtude dos datos ofrecidos por esta documentación, pódese dibuixar esta cartografía, estes mapas realizados polo meu colega e amigo, o doutor Juan López Bedolla, na que se pode ver moi ben cal é a xeografía esencial desta emigración. É dicir, o sur da actual provincia de Pontevedra, o que foi en tempos a provincia de Tui. Por iso, en Lisboa, con frecuencia, esta xente se chamaba os cidadáns de Tui, ou se chamaba os veciños de Tui, porque procedían da provincia tudense e era a súa referencia xeral, desde o punto de vista xeográfico, é dicir, eses concellos Fornelos de Montes, Covelo, Mondariz, Pontareas, A Cañiza, Arbos, Salvaterra de Miño, Tui, o propio Tomiño, e na parte occidental de Ourense, Celanova, Bande, Lobeira, Muiños, Lobios, Ribadavia tamén, é dicir, ese ámbito que vai seguir sendo ao longo do tempo, isto é do ano 45-46 do século XVIII, 1784-85, 1825, é dicir, a xeografía basicamente sigue sendo ao longo do tempo a que acabo de decir, e que, insisto, coincide con esa provincia de Tui e con estes territorios situados ao oeste da actual e da antiga provincia de Ourense. Unha emigración que se desenvolve de maneira intensiva, é dicir, é unha emigración que despega e con unha enorme intensidade se consolida en moi pouco tempo. Hai unha serie de parroquias dos concellos da Lama, dos concellos de Ponte Caldelas, dos concellos de Fornelos de Montes e de Pazos de Borbén, nas que se recolle o número de falecidos fora e, en concreto, sobre este número de falecidos fora, os que falecen en Portugal, en concreto. É fácil ver como en algunhas parroquias, o caso de Verducido, o salto cuantitativo extraordinario en Gaxate, en Antas, parroquias como Alama, Forzanso, Anceu, que parten de cero no primeiro terzo do XVIII, pasan a ter falecidos en Portugal proporcións outas. O caso de Calvos, o caso de Traspielas, Mondariz, o propio concello da Cañiza. É dicir, unha emigración intensa e que se consolida con enorme rapidez, obviamente, partindo dunhas bases anteriores. Sabemos moi pouco do século XVII, sabemos moi pouco do século XVI, porque non hai rexistros, pero, de calquera xeito, si temos algunhas noticias de carácter cualitativo. En 1640, cando comeza o que os portugueses chamarán a Guerra da Restauración, hai unha carta dun xesuíta que di que, como primeira medida, foron expulsados de Lisboa todos os galegos, o que nos fala xa dunha comunidade perfectamente identificada e perfectamente integrada nesa sociedade. Non cabe dúbida que estamos falando dun salto importante no século XVIII. Estes son o rexistro de entradas de enfermos, de doentes na sala de San Cosme e San Damián, e na sala de San Diogo, do Hospital de Todos os Santos. O número de galegos é moi pequeno. Hai 8, neste ano hai 8, 0,4%. Sin embargo, 50 anos máis tarde, entre 1745 e 46, os galegos que entran no hospital, e non están completas, porque faltan algunhas enfermeirías que desapareceron como consecuencia da ruína do hospital co terremoto, algo máis do 16% do total de enfermos que se atenden neste hospital son xa enfermos de orixen galega. Sobre eses 11.000, casi 11.500 enfermos, algo máis do 16% eran galegos. Unha migración moi concentrada nese ámbito lisboeta que está composto polos barrios populares, a Mouraría, Alfama, o Castelo, o Bairro Alto, a Ribeira. É dicir, é aí onde se concentran, na Rúa de Remolares, onde se concentra en boa medida toda esta poboación que, nun primeiro momento, é unha poboación que traballa no sector servicios, en man de obra e sen cualificar. Gústame moito este dibuixo de Rosa Duarte, aparece nunha revista no ano 56, que recolle de maneira sintética, pero moi precisa, cales son esas dedicacións dos galegos, taberneiros, aguadeiros, transportistas, mozos de corda, e tamén estes mozos de corda
que actuaban de carteiros privados, levando misivas de casas de comercio a clientes ou misivas de namorados a namoradas e viceversa. Estamos falando dun colectivo que, insisto, traballa fundamentalmente no sector terciario. Entre 1745 e 46, o 85% dos enfermos atendidos no Hospital de Todos os Santos traballan neste sector. En 1785 é unha proporción similar, prácticamente 88%. Noutros sectores a presencia é máis anecdótica, pero hai un cambio. E ese cambio se va a producir xa neste momento, de maneira todavía pouco imperceptible, pero, por exemplo, estes mariolas, é dicir, estes mozos de corda, que en conxunto no sector terceiro supón casi o 90%, xa só son o 57%. Hai un cambio. É un cambio cara a outros sectores, obviamente o sector do reparto de aguas, aguadeiros, que vai crear un personaxe tópico e típico da Lisboa, da Lisboa setecentista e oitocentista, hasta que comeza a generalizarse o abastecemento de agua corrente nas casas. Tamén no sector da restauración, aunque aquí parece pouco significativo o cambio, é un cambio que vai ir medrando de maneira moi importante durante o século XIX. E, bueno, pouco a pouco no sector comercio, están en todas partes, hai criados no Pazo Real, hai empleados en compañías diversas, hai tamén arrieiros, hai cocheiros, bueno, é dicir, hai un pouco en todas partes. A fonte constituída polo Informe Consular de 1873, que ten sido estudado polo profesor da Universidade do Porto, Xorxe Alves, xa nos indica como, efectivamente, durante o século XVIII hai cambios significativos, cambios importantes. Neste conxunto de galegos que o Informe Consular desvela que residen en Portugal, e obviamente hai ocultacións, pero, bueno, é un punto de partida interesante, é dicir, sobre estes 24.000 galegos, casi un 10% xa forma parte dunha elite. Esa elite que está composta por propietarios, negociantes, comerciantes, almacenistas, donos e socios de fábricas e de establecementos industriais, cambistas, axentes, correctores, empregados de escritorio, donos de hotel, de hospederías, de restaurantes, de cafés, de billares, tendeiros, vendedores de artigos de comer e de beber, é dicir, ese conxunto de burguesía mediana e alta, cunha disponibilidade económica importante, e que comenzan xa a despuntar no medio do que sigue sendo, obviamente, un conxunto de poboación todavía moi ben sellada co sector terciario, obviamente con proporciones menores. Un 9,8%, se descontamos a todos estes traballadores que en realidad non están en Lisboa, que están traballando sobre todo nas viñas do Douro, en outras actividades económicas, este conxunto de individuos pode se elevar case hasta o 13%. Quen son? Estes. Son ese grupo de individuos ricos, económicamente ben situados, políticamente influíntes nas súas comunidades de orixen, e precisamente iso que xustifica esta visita no ano 1910, ano de eleccións, de algúns dos políticos máis importantes do sistema caciquil que entón imperaba no mundo da política, no mundo electoral. Aquí nos encontramos con González Besada, aquí nos encontramos con Bugallal, aquí nos encontramos con Marqués de Riestra, este importantísimo persoeiro político da Galicia do século de finais do XIX e principios do XX, do que se decía que Galicia ten 4 provincias, 3 son de España e a cuarta Pontevedra e do Marqués de Riestra. Obviamente, esta presencia en Lisboa en 1910 non é un viaxe como escribe Solá en Vida Gallega. Aquí hai detrás, obviamente, un interés de carácter político que, no fondo, nos mostra a importancia destes persoeiros, dos que quero destacar a figura de Varelaciz, de Lorenzo Varelaciz, de Celanova, a figura de Contreras, de Apolinar Contreras, de Gaxate, ou a figura de Agapito Serra Fernández, sin lugar a dudas, unha figura de enorme importancia neste conxunto da poboación. Ben, e esta xente, que tipo de pegada ou que tipo de influencia de carácter cultural, de carácter material, de carácter inmaterial vai deixando non só, obviamente, estes individuos, sino en conxunto estes emigrantes en Lisboa. Que traen a Galicia? Que resto desta presencia en Lisboa ou no Porto deixa esta poboación?
Sin lugar a dudas, a construción de casas. A vivenda ten un elemento importante. Decía la revista Vida Gallega en el 21, falando de Aranza, Aranza é unha das... é un dos bairros, unha das aldeas da parroquia de Soutomayor, decía Aranza con magníficas casas modernas. Obviamente, estas magníficas casas modernas son casas que están construindo os emigrantes en Lisboa, porque Lisboa é fundamentalmente o punto de destino da poboación deste territorio. Hoxe a fotografía de Aranza, eu lembro Aranza da miña infancia, da miña adolescencia, na que aparecían de maneira máis clara esas casas, moitas delas hoxe reformadas, en función de uns gustos estéticos e unhas necesidades posteriores, pero en boa medida, moitas destas vivendas que se aprecian aquí son claramente vivendas de lisboanos. Aí, en baixo, aparecen dúas, esta da dereita con este engadido que non é original, pero que nos revela esa presencia de galerías laterais, o que nos presencia estes corredores, es dicir, estes balcóns corridos por toda a fachada, balcóns corridos que empezan a presentar un elemento novo de carácter hixiénico sanitario, que son as letrinas. Es dicir, esa letrina que aparece unida á casa, obviamente no exterior, é como elemento terminal destos corredores. Esta é unha panorámica dun dos barrios da parroquia de San Andrés de Anceo, en Ponte Caldelas. 4 destas casas que se ven, esta e esta, hai outras que non se ven aquí, son casas de, esta é de un emigrante no Porto. Son casas de lisboanos. Insisto, teñen esa característica deste corredor por diante e por detrás. Algúns deles, nos anos 60, foron convertidos en galerías. En concreto, a detrás, o corredor desta casa foi convertido en galería, esta tamén, un gusto estético discutible, esta foi estragada completamente, unha casa magnífica de pedra, foi estragada recentemente polo novo propietario, que, como digo, construiu unha galería en fin. E esta, que, como digo, de un migrante no Porto, e que presenta esa característica e a presencia que aquí se aprecia ben desa letrina no balcón. Nalgúnas casas a mantén, neste caso, como almacén de aperos de labranza. Noutros casos ten desaparecido de forma total. Neste caso é un pouco especial porque ten entrada polo curral e o corredor convertiuse non só nesa varanda de prestixio, probablemente de imitación a esas varandas pacegas que a moitas destas casas lle debo de servir de estímulo que existe na zona e en certo modo como elemento de distinción. Esta é a casa que veíamos antes, aquí en maior detalle, unha casa do ano 23. Esta que é moi similar á anterior, a letrina estaba aquí, consérvase pechada a parte de baixo, a parte de arriba desfíxose e entón a varanda se prolongou unindo a casa coa casa palleira. Estes engadidos que aparecen aquí son posteriores e fixéronse precisamente para construir un cuarto de baño en condicións con agua corrente, é dicir, xa é un engadido dos anos 50, intentando incorporar unha serie de comodidades que entonces se generalizaban. Esta é a parte posterior da anterior, con esa varanda que, insisto, en moitas convertiuse nunha galería. Algúns elementos decorativos destas casas nos remiten directamente a Portugal, é dicir, o emprego deses azulexos decorativos que aparecen na fachada, que é un elemento extraño, pero que é un elemento que obviamente ten unha relación directa co mundo portugués. Esta é unha casa que está en Caretel, se construiu no ano 1902, o propietario chama Xogaxo, tamén teríamos que entrar no mundo das alcuñas, pero que evidentemente é unha casa que, insisto, repite ese modelo que vimos nas anteriores. Non hai que esquecer que estas casas, independentemente de que son casas que mostran o éxito na emigración destes lisboanos, siguen sendo casas de labranza. Por iso, na parte posterior, están as cortes, está o curral para vaciar o esterco das cortes, e na planta baixa están as adegas, é dicir, onde se garda o viño. Moitas destas casas tiñan viñas, se fabricaba un viño caseiro para consumo propio. Entón, evidentemente, ese modelo se repite. Hai un elemento distintivo nestas casas que é a presencia do culto á Virxen de Fátima. Estou convencido que a Virxen de Fátima, as primeiras pegadas da devoción á Virxen de Fátima en Galicia chegaron da man dos lisboanos.
Son moitas as casas destes lisboanos que teñen un cuadro con azulexos, algúns magníficos. Hai unha casa en Caretel que non conseguín retratar, é complicado, que ten un magnífico painel de azulexos representando a aparición de Fátima. En esta está aquí, con ese esmoleiro para recoller esmolas que permitan oficiar misas nas parroquias. Importante persoeiro foi Apolinar Contreras, mencionaba antes, foi un individuo que se dedicou ao sector do tabaco. Era un individuo de familia pacega, a súa familia sigue tendo un pazo en Gaxate, vindo a menos, pero este individuo marchou a Lisboa moi novo, ali fixo unha fortuna, foi un dos grandes triunfadores de emigración lisboeta. Tivo coche desde moi pronto, decía sola en vida gallega, porque un gallego amante de su país, e además con un automóvil, non é cosa que se ve todos os días en Lisboa. Esta é a tabacaría que tiña no Rosío, que sigue estando ali, a familia sigue mantendo este negocio. E esta é a casa que construí en Gaxate en torno a mediados dos anos 20, cara a 1925. É unha casa, e probablemente aquí está a influencia da origen familiar, que recorda un pazo. Ten torre, ten capela, dedicada á Virxen de Fátima, e na parte posterior ten o pombal. Oxe, a casa está moi degradada, ten esta magnífica galería traseira, está moi degradada, está abandonada, a familia xa non nin vive, nin retorna periódicamente a Gaxate, está totalmente afincada en Lisboa, e a casa está empezando a degradarse de maneira moi seria. Esta é outra casa, a casa de Ubiña, é construída no ano 14, chamase Meu Repouso, que aparece aquí se ve moi mal na fotografía, aunque é chamada a Casa dos Leóns, por estes dous que aparecen flanqueando a entrada principal. É unha casa na que ten toda esta decoración en madeira, que lembra moito a decoracións orientais. Hai varias casas. Esa que non puden fotografiar ten os tellados revirados para arriba, recordando esas pagodas orientais. É unha casa moi curiosa. Esta tamén. Este é a parte lateral, aquí se ve moi ben todo ese traballo en marquetería en madeira, con estes pináculos. Foi vendida recentemente, está en proceso de restauración. Este é o caso de José María Trigo González, un empresario hoteleiro, tiña o Hotel do Universo en Lisboa, situado nun lugar estratégico, con Manuel González Suárez, outro persoeiro da súa parroquia, este Hotel Universo. O Rocío queda atrás, queda precisamente aquí, neste lado. Aquí está a tabacaría de Apolinar Contreras, veciños na parroquia, veciños nos negocios en Lisboa. Esta solidaridade lisboeta entre os lisboanos foi un elemento moi importante para dar esa cohesión que tivo a comunidade, polo menos nos seus sectores, non só abastados, pero nos seus sectores de elite. Este home que tamén tivo negocios en Luanda, o Hotel Universo en Luanda, en Angola, foi tamén da familia. Despois terían outro en Pontevedra, o Hotel Universo de Pontevedra, tamén foi deles. E esta é a casa que construí en Gaxate. É unha casa chamada Das Palmeras, polas dúas que tiña flanqueando a entrada, esta entrada principal. É unha casa que se construí no ano 27. Esta fotografía lateral está tomada de internet, é anterior, a casa parece con un aspecto peor, todavía se mantén unha das palmeras que o elemento exótico que tamén introducen. Hoxe secou, esa desapareceu. Tamén foi vendida e tamén está en proceso de restauración. E esta casa, que é de Manuel González Suárez, socio do anterior, na que volvemos a ver esa presencia dos azulexos como elemento decorativo na fachada, a presencia lateral destas galerías. Esta outra, con unha serie de características estéticas similares, é un modelo que con pequenas variantes se repite. Obviamente, individuos que tamén tiveron as súas vivendas en Lisboa, vivendas importantes. Juan Belloso, del que falaremos enseguida, tiña un magnífico palacete no Lumiar, nos entornos de Lisboa, e esta é a casa de Contreras en Estoril, que construiu antes que a de Gaxate. Despois, hoxe é máis complicada que isto. Despois engadirían. Bueno, en Lisboa, claro, hablar do que fan os galegos en Lisboa, hai que falar de Agapito Serra e falar do barrio de Estrela, que vai significar un fito no que é o urbanismo desa cidade. Cimiterios, obviamente tamén hai casas de difuntos. Casas para a vida e casas para a morte. Hai traballos sobre os panteóns dos brasileiros, casi ninguén ten reparado nos panteóns dos lisboanos, que tamén están aí.
Este é un deles, precisamente esa casa do ano 23 que veíamos antes, a familia construiu este panteón, e sepulturas, todo o que hai alrededor. Este de brasileiro, este de brasileiro, este de brasileiro, este de brasileiro. Hai outros panteóns que non figuran aquí por razóns obvias. Esta sepultura en terra é unha magnífica obra de canteiría, é dun mozo de 21 anos, fillo dun dos lisboanos de Anceu, o menor de Alcuña, Manuel Piñeiro, Adolfo Piñeiro. Hoxe está en unhas condicións lamentables, pero é unha peza magnífica e que contrastaba enormemente co resto das sepulturas, o resto das campas de terra que había neste cementerio. O pequeno panteón, digo pequeno porque o cementerio de Gaxate é moi incómodo, é case unha cripta, a parte superior é un paseo, e aquí está desde o ano 18, hoxe están enterrados aquí, Manuel González e a súa esposa. Viñeron moitos a enterrarse en Anceu. O Panteón dos Contreras, de Apolinar Contreras. Contreras, a pesares de toda a súa vinculación con Lisboa, veos enterrar a Gaxate, no ano 67. Obras públicas, certamente, como outros emigrantes a outros ámbitos geográficos, tamén deixaron unha serie de obras coas que pretendían mellorar a vida, a educación nas súas parroquias ou de alguna maneira continuar a súa actividade de prestixio, de rondear o seu prestixio. Esta é a Escola de Guillarei, donada neste caso por un emigrante no Porto, José María Fernández Alonso, a escola que construiu Agapito Serra no barrio do Redondo. Redondo é un barrio de Barcia de Mera, onde ele era natural, decorada coa súa estrela. A estrela de ouro era a marca das súas empresas, tivo empresas moi diversas de alimentación, de restauración. Unha escola que construiu no ano 99, a escola que construiu Manuel Córdoba Ullosa, este importante persoeiro en Caritel. Hoxe en día xa non funciona como escola. Cando hubo a concentración escolar en Ponte Caldelas, o edificio quedou vacío, eran obviamente edificios con residencia para os profesores, para os mestres. Hoxe foi vendida, sirve de domicilio particular. Outro tipo de acometidas, o movimento que levantaron os veciños de Luneda a José Gil no ano 35 en agradecemento por haber construído a carretera de acceso o centro do pobo hasta a igrexa. A carretera desde a Nacional hasta a parte alta da parroquia. Precisamente no final desa carretera colocaron este monolito conmemorativo. Este personaxe, Marcial Piñón, un personaxe moi interesante, era de Soutomaior, e cando en Soutomaior se construiu o cementerio novo, sufragou en boa medida as obras da construción deste cementerio. Outro tipo de obras, este Manuel González Suárez, do que falábamos antes, aproveitou unha caída no río que atravesa Gaxate para construir unha pequena central eléctrica que suministrara electricidade á súa casa. Como a electricidade que se obtiña neste salto era máis que suficiente, traspasou a electricidade ao resto da parroquia. En realidad, os veciños que quixeron da parroquia se puderon conectar e empezaron a disfrutar de luz eléctrica a cambio dunha pequena cantidade, ou ben aqueles que non podían traballando medio día por mes, obviamente nas fincas que estes individuos seguían tendo e seguían explotando na parroquia. Ou no ano 23 a construción do palco da música, cando se fai o novo terreno da festa, ou, o caso de Alejo Carrera Muñoz, que no ano 23 compra o castelo de Vilasobroso e restaura o castelo de Vilasobroso. Eu, alá, polo ano 65, cando estudaba nos Maristas en Vigo, fixemos unha excursión a Vilasobroso e visitamos o castelo, recibiunos el, estaba en proceso de restauración, todavía me lembro, había partes que se estaban ben, había outras que estaban todavía en ruínas, el nos explicou as grandezas do pasado feudal. El lembro con moito agrado aquel paseo polos adarves do castelo, que para nós obviamente foi toda unha aventura. A construción de monumentos. Este monumento a Curros Enríquez, que está en Celanova, que foi construído gracias a unha iniciativa dos lisboanos. En concreto, hai unha comisión na que tiño un papel importante Lorenzo Varela Cid, que era celanovense, e, aí aportando cada unha a cantidad de 10.000 reis, construíron o monumento a Curros na súa localidade natal.
Algúns destes persoeiros viron reconocida a súa labor filantrópica nas parroquias de orixen. A Agapito Serra se levantou este monumento no ano 31, a Córdoba Ullosa no ano 94. Bueno, aparecen tamén libros, non me vou parar. Este é un libro curioso que, sin dúbida, chegou cos bens coa trouxa, que debo quedar a morte do propietario, que era este individuo, José Garrido, que morreu en Lisboa, que me acabou sendo doado por unha das descendentes. É curioso porque na última folla aparece esta inscripción que nos di moito do que ese vencellamento dos galegos que están en Lisboa. Este nunca máis volveu, pero obviamente si pensaba na súa terra. E este libro é de José Garrido, bautizado na freguesía de San André de Anceu, lugar dos Casás, en Galicia, 2 de outubro de 1851, é a data de nacimento. Estoril, supoño que quere dicir algo así como hechas 2:30 da tarde. Bueno, o Lunario Perpetuo. Esta é unha obra, a primeira edición en Valencia do ano 1594, unha obra que se editou e reeditou muitísimo en España, en Portugal. Hai esta edición de Lisboa de 1863 que me regalou a filla do propietario hai xa moitos anos. É un libro moi curioso que dá toda unha serie de noticias e moi diversas. Entre elas, bueno, Manuel Pancímero, o propietario original, entre elas como facer un reloj de sol coa man, que é o que se explica nestas dúas follas, para saber a hora, e explicando as diferencias que hai entre o verán e o inverno, para ter en conta os cambios das sombras. As características que ter en conta a hora de levar a cabo unha sangría, de como se deben aplicar as vechas, as ventosas, en caso de enfermedades. É un libro moi útil e, ademais, moi usado, porque o libro está realmente machacado. Bueno, o libro de San Cipriano, curioso este libro, do que en Portugal hai innúmeras edicións xa desde ao menos o século pasado. É curioso que en moitos dos lugares que no Ciprianillo revela que hai tesoros escondidos dos mouros, a xeografía coincide de maneira casi calcada coa xeografía dos lisboanos. E a min constame que moitos deles con este libro, seguramente comprado en Lisboa, andiveron a procura de tesouros polos montes. En Anceu, desde logo, si houbo dous que cacharon canto quixeron no monte de Vilariño sen atopar nada, pero en calquera xeito sempre movidos pola esperanza, que é o último que se perde. Louza e decoración doméstica, moita. Louza e elementos de decoración que chegan como regalo de bodas, que chegan como donativos, que chegan como herencias, que chegan como, obviamente, necesidade de encher estas casas que se están construindo con todo o homenaxe necesario. Da fábrica de louza de Masarelos, que funcionou desde 1738, hai platos que doado a topar en todas as casas destas áreas de lisboanos, tamén da fábrica de Sacabén, de Lisboa, platos como este, dos anos 1918, o símbolo da fábrica de Gilman e compañía, axuda a entender un pouco a cronoloxía da fabricación. Esta é das máis antigas que teño topado, estos xa son posteriores dos anos 30, este servicio de café tamén dos anos 30, esta que é unha das poucas superviventes, moi elegante, fabricada en Vilanova de Gaia, na Electrocerámica, que foi unha fábrica de cerámica que funcionou durante moitos anos. Esta especie de reposteiro co escudo do último rei de Portugal, de Don Manuel II, que debe ser do ano 8, do ano 9. Por suposto, a cerámica das Caldas da Raíña, que é un clásico en canto a elementos de decoración en todas estas casas, nas que o cepo viño creado por Bordalo Piñeiro ten un papel, así como outras figuras máis irreverentes que algún dos meus colegas me decía que truxera, pero que obviamente deixei neste momento de fora, pero que son moi habituais e propias deste home republicano e anticlerical convencido. Estas xerras inglesas de maiólica con forma de peixe, que se fabricaban en Liverpool a partir de 1880, que é doado a topar. Relóx como este, que en realidad é norteamericano, a Ausonia Clock Company era de Brooklyn, pero que tiña unha delegación en Londres. Probablemente chegaron a través de Inglaterra, a Lisboa. Relóx curiosos,
porque, ademais de relós de parella ou de mesa, eran tamén despertadores, podían ser utilizados como tal. Bueno, toda esta serie de xerras esmaltadas, toda unha serie de láminas decorativas que aparecen con moitísima frecuencia nestas casas, incluso láminas con episodios históricos. Recoñezo que esta tome de internet, pero teño visto similares na miña infancia en moitas destas casas, a proclamación da República, a morte do rei, é dicir, os rebumbios do ultimátum en Lisboa, na que os galegos tiveron unha participación moi importante. E, de feito, o que arrincou o escudo coa bandeira de Portugal do balcón de embaixada foi un galego que foi aupado polos seus compañeiros e despois paseou o escudo por restauradores. Juan Belloso Feijóo, este individuo que falábamos antes, que tiña unha xoiería impresionante na Baixa, con entradas a Rúa da Prata, a Rúa da Vitesga, e da que viñan toda unha serie de xoias para regalo das mulleres, das fillas, das amigas, e tamén para adornar as imágenes das santas e das advocacións marianas das Igrexa, como estes fíos, estas cadeas de varias voltas, estes pendentes, que hoxe xa non se usan, pero que obviamente foron moi utilizados polas mulleres na época das festas parroquiais, e eu lembro na miña infancia ver aquelas vellas con eses pendientes portugueses, que así chamaban moedas. Claro, a presencia de diñeiro é habitual. A miña colección de moedas tense nutrido de todas estas moedas que aparecen polas gavetas das casas, donativos á igrexa parroquial. Esta é unha capela dedicada a San Lourenzo, na parroquia de Mourentá, en Arbo, Pontevedra. Nese sino da capela está escrita esta inscripción. Esta sineta foi puesta por Manuel Blanco e Ramón Montero por librarles de la peste, 1834. Obviamente, esa peste é a primeira epidemia de cólera de 1833 de Lisboa, que tivo unha fondísima repercusión demográfica tamén sobre a poboación. Son moitos os galegos de toda esta zona, e sabémolo polas partidas de defunción das súas parroquias e polas partidas de entrada nos hospitais. Alfaias litúrxicas, como estes copóns ou estas custodias, ou outro tipo de elementos decorativos. Este é un painel de azulexos que está na parede exterior da capela de Nosa Señora do Livramento da Lamosa, en Covelo. Consérvase o listado de todos, hai un listado de máis de 100 persoas, de todos os que ofreceron o seu donativo para comprar o painel, para leválo e para colocalo na capela. Todavía está ali. Retablos, este retablo da igrexa é un retablo precioso, de mármol de varios cores, que foi donado por Suárez González. Identidade e devoción. Hai, evidentemente, un capítulo moi importante do que significa a devoción e a devoción como elemento de identidade. Os galegos levaron a Lisboa a devoción a San Amaro e fixeron desta capela que está en Alcántara o centro da súa devoción. A capela que está aquí é unha capela que construíron uns cabaleiros que foron e viñeron, obviamente, de peregrinación a Xerusalén. De todas as maneiras, na lenda popular de Alcántara, a capela foi construída por galegos. Como resultado de un voto, galegos que viñan en barco a Lisboa, sufriron unha tempestade, San Amaro salvounos, aquí se representa nunha das portas da capela, e eles construíron a capela. E esa idea é a que ten sobrevivido hasta nosos días. Todo o mundo cree que a capela foi construída polos galegos porque os galegos estaban vencellados ela de maneira intensa. Esta é unha noticia no xornal O Século, isto é que era velos os magotes por Santo Amaro no día da festa, esquecidos de poupar os cartos para comprar veigas na terra a custa de moito sacrificio. A gaita roncaba impertinente, o bombo reventaba formidável, a caixa retinía nervosa, o clarineta sobiaba con ímpetu, e os galegos saltaban doidos de contentes por se sentiren como na terra, en medio de patricios en volta do seu Santo Amaro. Mais aqueles galegos xa non eran os antigos, con os seus traxes nacionais, con as súas suizas, eran rapaces vestidos a moda, todos pándigos, ciosos de mostrar que a súa terra tamén ten as súas tradicións e os seus bailes, e son dignos irmáns dos nosos miñotos nos costumes. Este é un elemento moi importante. Estamos a falar dunha devoción, pero dunha devoción que servía para cohesionar a esta comunidade. Era un elemento identitario e continuou sendo hasta que esa festa esmoreceu. Bueno, esta outra noticia. A capela, despois da República, foi desacralizada, convertiuse nun almacén de carbón,
e a festa deixou de celebrarse en 1911. Co golpe de Estado que estableceu a ditadura, as relacións coa Igrexa restableceronse e San Amaro volveu a convertir outra vez en lugar de culto e de festa para os galegos. É moi interesante esta noticia xa dos anos 30, fala, desa festa, di gaitas de foles, pandeiros, tambumbas, con unha alegría que extravasaba de Alcántara ao cabo da Xunqueira. E, efectivamente, aquí temos o que era esa rebumbio e esa xunqueira. Este é un cuadro de 1816 que pinta un viaxeiro, Enrique Lebec, e en ese recuadro están galegos danzando. Isto seguramente é o día de San Amaro. E estos son galegos que están celebrando a festa de San Amaro na Xunqueira. Ese cuadro dou orixen a este dibuixo, xa moi posterior, pero que, de alguna maneira, é un dibuixo moi repetido de galegos danzando, ou danza de galegos, e que, en realidade, insisto, é unha desas manifestacións, sin dúbida, tamén a celebración en Lisboa das festas locais. Aquí temos a xente de Calvos, de San Adrián de Calvos, celebrando a festa de Santa Ana, a súa festa principal en Lisboa. A presencia de cultos de Lisboa que se traen a Galicia. Sen lugar a dúdas, a Peña de Francia, esa importante igrexa lisboeta, foi moi importante para os galegos. Hai moitos lugares en Galicia con capelas dedicadas a Peña de Francia. Esta está en Santiago de Paradeachas, se construye en 1756, como di no lintel da porta. Se hace toda de limosna a devoción de devotos. 56, terremoto no 55, sen dúbida, non é casual. Esta imaxe non é a original, que foi roubada, pero sí é interesante porque se poden ver esas cadeas, eses fíos, e se utiliza esta expresión que é moi portuguesa, eses fíos de ouro que adornan as imágenes. A capela da Peña de Francia en Aranza, a imaxe da Peña de Francia en Mondariz, a que se dedican importantes festas en agosto, a Rocha, que é outra devoción. Estes son galegos de Lisboa visitando a Rocha, estes son galegos de Galicia celebrando a Rocha. En Caldelas de Tui se truxe unha copia de imaxe que se celebra a festa da Rocha o último domingo de agosto, a festa das empanadas, porque o costume ir comer empanadas á beira do río. Lusismos, fraseoloxías, cantigas, non cabe dúbida de que hai toda unha serie de elementos tomados da fala lisboeta que se incluyen na fala cotiá en Galicia. Por exemplo, se do parecer as obras de Santa Engracia. Santa Engracia é unha obra en Lisboa que tardou moito tempo en incluirse, a cúpula era enorme e ruiu en varias ocasións. Eu lembro, cando era pequeno, falar a miña avoa, que nunca puxo os pés en Lisboa, seu pai si era carboeiro, tiña a carboería en Campo Grande, falar de que aquilo xa aparecían as obras de Santa Engracia, e eu, hasta que cheguei a Lisboa, nunca entendín quen era aquela Santa Engracia que nunca acababa as obras que empezaba. Meter o rocío na Betesga, correr a alta e a baixa, ser ou parecer os tres da Vidairada, ter un mollo de anos, por 60, un mollo de tellas son 60 tellas, ter un mollo de anos, ser un pan de ló, e, obviamente, expresións pan de ló, por biscoito. A miña avó decía que seu padriño sempre regalaba un pan de ló por Pascua, o grande bico, por garbanzo castellano, coreto, que como se chama habitualmente nestas parroquias o palco de música. Hai esta palabra que é menos dubidosa, que é sardón, que eu só escoitei en algúns locales en Moscoxo, por exemplo. En dicionarios usuais de galego non aparece sardón, no da Real Academia non aparece, si aparecen dicionarios que recoñen localismos, como de Franco Grande. Pero, de calquera xeito, non sei se é arcaísmo ou non, pero aí está. As cantigas, claro. De Lisboa me mandaron 3 peras nun ramalliño, que me dera a mí saber que me ten tanto cariño. Lisboanos de Lisboa que vindes facer o eido, vindes enganar as mozas coa sona do diñeiro, olvidáchesme Lisboa, fixeche ben que trocache, que me dera a mí saber canto no troco ganache. En fin, estas cousas hai moitas. Aliméntanos, vístenos e entérranos, que era o que decían. Aliméntanos porque tiña as casas de pasto, vístenos porque había moitos galegos alfallates, e entérranos porque en 1873 se fundou unha funeraria por galegos en Lisboa, por Antonio Castro. Antonio Castro, como moitos lisboanos, fixo os cartos, casou xa vello, cunha muller moi nova, para que lle dera os fillos que terían que herdar a súa fortuna. Morreu, deixou a muller con 4 fillos, o máis vello tiña 8 anos, ela non sabía ler e escribir, e coa velencia do fillo, que si sabía, levou a funeraria e sacou adiante, que todavía funciona. Precisamente, era a última
enterrada en Anceu, e traio aquí o recordatorio, porque realmente aquí está os datos da funeraria Gil Blandina, que foi unha destas lisboanas, filla de brasileiro, porque casou cun lisboano, e coa que teño pasado moi boas horas falando da realidade dos lisboanos. Pero xa non é a última. No mes de outubro morreu outro veciño en Lisboa, e tamén a funeraria Gil foi a que se encargou de facer as xestións para traelo á terra. Unha emigración esmorecida, certamente, porque a partir dos anos 60 cae en picado, e non só porque é o momento en que empeza a eclodir, a subir a emigración a Europa, sino porque en Portugal empeza a guerra colonial. E moitos destes lisboanos que tiñan fillos que eran portugueses acabaron retornando a Galicia para que os fillos non tiveran que ir á guerra. Pero, de calquera xeito, de firme presencia. Por iso, nas festas destas parroquias, a bandeira de Portugal é unha bandeira que acompaña normalmente as bandeiras de España e as bandeiras de Galicia. Algo que chama moitísimo a atención dos portugueses que non están metidos neste mundo e que non saben moi ben que fan a bandeira de Portugal cunha presencia tan importante e tan abundante nas casas dos que teñen todavía familia en Lisboa ou que siguen vencellados a Lisboa por razóns de afecto. Este é un caso de Santa María de Caritel. A verdade é que con esas bandeiras se pode seguir perfectamente a evolución da emigración galega desde o século XVIII hasta a actualidade. Se a de Portugal estivera no lugar do Brasil e a de Brasil en Portugal, estaría unha secuencia evolutiva perfecta. Portugal, Brasil e, obviamente, Suiza, que é a que proporcionou os cartos para construir a casa, todo hai que decir. E, claro, nas iglesias. E máis nada, con isto concluyo simplemente esta exposición, que é un catálogo, pero que é un catálogo que de algún xeito que pretende poñer de manifesto como esta emigración en Portugal, e de maneira especial en Lisboa, é unha emigración que, a pesar de todo, ten deixado, e todavía é evidente, esa fonda pegada, cando menos, nestas áreas xeográficas nas que a emigración foi importante. Moitísimas gracias pola súa atención.